As aventuras de Minchi. Ai. Ata mañá, mamá. Non apague la luz aínda, porfa. Ai, ai. Ai, ai. Vaia, Minchi, Ai. que che pasa? Non das dormido? Buah, non teño sono e teño que dormir. Dani xa está deitado. E súa nai xa logo a apagar a luz. Vaia, non sei, xa probaches a contar ovellas? Contar ovellas? O que o? Sí, contar ovellas pode ser unha boa opción para quedares dormida, Minchi. Contar ovellas? Como se fose un pastor. Ai, iso creo que non me vai dar moito sono. A ver, Minchi, contar ovelliñas que saltan un valado éche unha boa forma de ir prendendo no sono. Ah. Bé, bé. Ai, que calor. E logo as ovellas non se asarán con tanta la. Ás veces córtanlle la lá. Por que non investigamos cousas sobre o mundo das ovellas? Vale, investigamos. Ai. As ovellas. A ovella é un animal mamífero, acordádesvos? Eses animais que alimentan as súas crías aleitándoas. As ovellas teñen un pelo estupendo que se chama lá. A lá úsase pra despois facer xerseis, calcetíns ou gorros como os que tedes os nenos. Así que poderíamos dicir que as ovellas son unhas fabricantes de roupa estupendas. Da ovella tamén se aproveita o leite pra facer alimentos tan ricos como o queixo. Un grupo de ovellas forma un rabaño e este ruido chámase berro, porque as ovellas bean. E tamén saltan valados unha e outra vez pra que os nenos que contan ovelliñas dean quedado dormidos. Ai! Tranquila, Minchi, que só foi un ronquido. Ah, é Alfredo, o papá de Dani. Bo, escóitanse os seus ronquidos desde aquí. Ai, a mí xa me despertou. Vaia, e agora non das dormido. Ás veces aos nenos pequenos pra que durman cántanlles nanas. Ah. Igual se cantas unha nana adormeces. Vale, a ver se cantando unha nana adormezo, sí. Winchi, winchi, sono de Minchi. Dormir, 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 así mañá hei estar feliz. Dormir, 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 así mañá hei estar feliz. E soñarei con fermosos príncipes a cabalo, riseiros e felices, que van en busca de princesas en torres altas nas que están presas. Felices soños, Minchi. Sí. Ai, que sono, mi má. Ata mañá. Ata mañá.